Mirai, por aí vai o río Barbantiño, creo que se chama. Estou no castro de Santa Mariña. Santa Mariña queda en Maside. O castro, bueno, fixemos algunha pequena intervención de estudio nela. Bueno, as construccións son interesantes, é un sitio onde hai moita lenda, moita tradición. Aquí dicen que era donde habitaba a Santa Mariña. Despois xa vos pondrei detalles na entrada do blog. Aquí hai algún resto da excavación, pero o que sí é que paga a pena é vir a esta croa aquí ao alto deste monte donde se ubicaba o castro e ver as vistas que hai sobre o territorio. É algo impresionante, impresionante. O sitio é de categoría, de verdade, verdade, verdade. É con este, como está, mirade o bosque, todo unha alfombra así de gordocha, de vegetación, das follas, dos carballos. Guapo. Veña, agora vamos baixar abaixo porque hai os restos dunha necrópolis. Sabedes que a mí me gusta moito isto dos artegos e demais. Conto. Veña, ata logo.